O Concello de Pontevedra non conta con comunicación oficial da resolución da Xunta, pero os seus servizos xurídicos están estudando como enfrontar unha decisión anunciada antes de finalizar a tramitación do expediente. O Concello recorrerá esta autorización ambiental integrada que lle concedeu a Elnosa a Xunta de Galicia, unha decisión que o BNG considera única e exclusivamente política. Polo tanto, é unha revisión da autorización ambiental integrada de carácter político, concedida polo Partido Popular a Elnosa, que é unha empresa de fora, como todos recordamos, e utilizando a 60 traballadores como chantaxe para cuestionar a viabilidade da ría de Pontevedra e poñer en risco a vida de miles de persoas. Non esquezamos que a ninguén en ningún sitio de Europa se admitiría unha planta de fabricación de cloro nunha ubicación urbana. O Concello quere informarse ben de como será todo este proceso, como van a circular os camións de cloro pola área urbana de Pontevedra, xa que Elnosa propón producir hipoclorito, mentres que non desmantela a actual planta e construe unha nova con tecnoloxía de membrana na actual ubicación. O que fai o Partido Popular con esta decisión para beneficiar, como decía, unha empresa de fora é condenar a ría de Pontevedra e condenar a todos os miles de persoas que viven no entorno da fábrica a unha situación de risco e a unha situación de poñer por riba os intereses privados desa empresa de fora, por riba dos intereses da vida, porque estamos falando dunha instalación perigosa, da vida de todas as persoas que vivimos neste entorno. Os servizos xurídicos do Concello xa están a traballar na mellor fórmula para enfrontar a renovación da autorización ambiental integrada. Carme da Silva deixou claro que o Concello utilizará todos os instrumentos que estean na súa man para que Elnosa non continúe coa súa actividade na ría de Pontevedra.